Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é xoves, día 23 do mes de outubro. E na radio e na televisión municipal de Cerceda falaremosles de novas da actualidade municipal. En concreto, imos a falar con eventos e actos. Este próximo venres, mañán, haberá unha actuación da banda de percusión Diversidarte. Deso falaremos. Como tamén do ciclo Mestre Mateo. Onte hubo unha película, hoxe volve a haber outra pola noite ás 8. Todos aqueles que queran poden seguir vendo este ciclo de cine que se está proxectando en Cerceda. Falaremos dese castañeiro que haberá este domingo, castañeiro tanto na Silva como en Cerceda, e despois hai unha xornada de seguridade vial que vai a ser tamén o domingo pola mañán, aproveitando tamén que hai ese castañeiro no campo da feira de Cerceda, haberá unha xornada de seguridade vial. Falaremos de unhas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil dos que poden anotarse xa. Falaremos tamén da subida da taxa do lixo que está dando que falar en moitos concellos porque a lei obriga a esa suba. Escoitaremos o alcalde precisamente falándonos delo. Falaremos tamén da xornada de micoloxía que haberá este sábado, das festas do San Martiño en Cerceda xa queda pouco, así como das axudas á natalidade, da campaña Merca na Vila e da recollida de lixo voluminoso. Estamos a xoves, xa sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos da fin de semana que imos a repasar e por último en canto tempo para mañán, situación semellante á de hoxe, alternancia de nubes e claros. Mañán venres día 24, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda actuará a banda de percusión Diversidarte. Será mañán ás 7 da tarde para todos os públicos, para divertirse, para pasalo ben e para escoitar música este venres, mañán ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, a banda de percusión Diversidarte. Se fundou no ano 2019 unha banda de auténtica motivación e espírito musical, co obxectivo de gozar e actuar en escenarios. Esta banda está dirixida polo mestre Antonio Arias Mosquera. Na actualidade conta con 15 percusionistas con distintas diversidades. Esta plataforma Diversidarte é un soporte creado para a promoción, produción e difusión do arte dende os seus protagonistas, que son persoas con diversidade intelectual, física, psíquica ou sensorial, xunto con outros colectivos en situación e risco de exclusión social. Son actividades que fomentan as sinerxias entre colectivos e a súa propia inclusión. Falamos de un mundo donde todos cabemos. Isto é Diversidarte, mañán venres ás 7 da tarde, banda de percusión no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Continúa o ciclo Mestre Mateo. O Concello de Cerceda participa no circuito galego de cine. Está sendo no Auditorio Municipal de Cerceda tamén con entrada gratuita. Se están proxectando en total 8 longometraxes. Xa se proxectaron en varios deles e na xornada de hoxe xoves ás 8 da noite, poden ver a película Honey Moon. Isto será no Auditorio hoxe ás 8, xoves 23. Para a semana que ven queda pendentes para o mércores 29 ás 8 da tarde Aurora e para o xoves 30, tamén ás 8 da tarde, Prefiro condenarme. E por último, venres 31 de outubro ás 8 o documental Salvaxe. É o ciclo Mestre Mateo que está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual e que ofrece unha programación con longametraxes que foron finalistas nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo. O obxectivo principal é achegar o audiovisual galego ás vilas no que non existe unha oferta de cinema comercial, facilitar acceso á cidadanía a cine de produción galega. Está organizado pola Diputación da Coruña. Este domingo hai castañeiro en Cerceda, tanto no campo da feira de Cerceda como no campo da feira das nenas da Silva. Este domingo 26 de outubro o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de castañas, como xa se fixo nos últimos anos. Como decíamos, será tanto nos campos da feira de Cerceda como da Silva o domingo pola mañán, dende as 11 ata as 2, de 11 a
2. Ese será a degustación de castañas. Todos aqueles que queiran, o domingo poden achegarse ali e disfrutar das castañas. En canto a esa xornada de seguridade vial, o Concello de Cerceda, coa colaboración de Autoescola San Martín, organiza unha xornada de seguridade vial que está aberta a toda a cidadanía e que se vai a desenvolver este domingo tamén pola mañán, aproveitando tamén no campo da feira de Cerceda que hai ese castañeiro que se poden achegar ali a disfrutar das castañas. Tamén poden achegarse a ver unha xornada de seguridade vial que está aberta a toda a cidadanía, que organiza o Concello en colaboración con Autoescola San Martín e que será tamén pola mañán de 10 ata 2. Se trata dunha xornada práctica para todo tipo de usuarios con independencia da súa idade. Vanse dar nocións prácticas de seguridade vial e probas como un simulador de vuelco, etc. Para todos aqueles que queiran, poden anotarse previamente, é gratuito, pero poden anotarse previamente para organizarse. Poden chamar o teléfono do Concello 981 68 5001, que é o teléfono do Concello, ou achegarse presencialmente á planta baixa da Casa do Concello e inscribirse para este curso de seguridade ou estas xornadas de seguridade vial que terán lugar este domingo que ven, día 26 pola mañán, dende as 10 ata as 2 no campo da feira de Cerceda. E lembren que coincida tamén co castañeiro para disfrutar das castañas. Mais temas, a partir do vindeiro luns día 27, dende o aula CEMIT de Cerceda, o aula de informática que hai no centro cívico, se organizan unhas charlas gratuitas para xente maior para o manexo do teléfono móvil. O vindeiro luns día 27, de 10 da mañán a 11, de 10 a 11, no aula CEMIT de informática no auditorio no centro cívico de Cerceda, ao lado do auditorio, comenzan o ciclo das charlas chamadas Activa a túa vida digital. Ao longo de 3 semanas se van a realizar 3 charlas gratuitas dirixidas a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do uso do teléfono móvil, especialmente alertas de emerxencia ou contactos importantes. Para participar deben anotarse, poden facelo nos teléfonos 881 025 131 ou no teléfono 644 529 990 ou achegarse ata o centro cívico no aula de informática ali polas mañáns a anotarse. Agora falamosles da subida da taxa do lixo que se fai en xeral en toda Galicia. Unha importante polémica surdiu pola suba do imposto do lixo en algúns concellos onde a suba do canon de Sogama e da directiva europea que obrigan a elo repercutiu de xeito importante en canto a suba que chegou a ser máis de un 50%. Unha suba que se debe repercutir nos usuarios do servicio, que foi considerable, insistimos, en moitos concellos. En Cerceda non se repercute na súa totalidade, senón nunha pequena parte. O coste total deste servicio en Cerceda supón máis de 160.000 euros e a recadación é moi inferior a esa cantidade. Coa suba aprobada en pleno, en Cerceda se pretende manter os números deficitarios do Concello na mesma cantidade que viña sendo nos últimos anos. A subida no rústico pasa de 48 a 78 e no urbano pasa de 67 a 95, dividido agora en 4 pagas o ano. Pero desto precisamente quixemos falar co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e isto foi o que nos dixo. O certo é que todo isto se debe a unha subida do canon por parte de Sogama, unha subida da que xa temos falado noutras ocasións, e que ven dunha directiva europea que premia reciclar frente a incinerar e a verter. Neste momento estáse incinerando o 60% do lixo que chega a Sogama, estáse vertendo un 21%. Debido a iso, adscritos a esa directiva europea que che estou mencionando, ven unha subida do canon por mor dun imposto que teñen que pagar e que se lle repercute aos concellos. Ante iso que di a lei? A lei o que di é que a factura do lixo, o custo que lle supón ao concello ao longo do ano, se lle debe repercutir íntegramente á veciñanza. Nós non o estamos facendo así. Nós xa tiñamos un servizo de recollida do lixo moi deficitario, no cal gastamos bastante máis do que ingresamos, estamos falando do orden de 160.000 euros, e o que tratamos coa última subida que fixemos do recibo do lixo é que ese déficit se mantivera. Mais ou menos que ese déficit que viñamos tendo se mantivera, pero estamos moi lonxe dese suposto
que a Lei de Facendas Locais indica que é o de que se cobre íntegramente a taxa do lixo aos veciños e ás veciñas. Despois hai un caso concreto, que é o caso de que en Cerceda temos Sogama. E, polo tanto, pois, tamén moitas veces tense dito unha reivindicación que, por suposto, eu compartiría, que é a de que o lixo sexa gratuito para as veciñas e para os veciños. Que pasa? Que iso non está na nosa man poder conseguilo, e ata onde nós podemos chegar é algo absolutamente ilegal, que ademais xa se ten estudado en distintas ocasións. Entón, cal foi a subida en Cerceda? A subida en Cerceda foi no rústico de 48 euros a 78 euros, unha subida de 30 euros, e no urbano de 67 euros a 95 euros. Estamos falando en termos aproximados. A parte, ese recibo ven de dividirse en 4 trimestres, co cal van a ser 4 recibos ao longo do ano, cada un repercutindo 3 meses en concreto. Pero o motivo da subida é ese motivo ao que antes fixen fincapé. Seguramente en determinados concellos pois non se está facendo un servizo que sexa deficitario, como é o noso caso, ese repercute en composto aos veciñas e aos veciños sexa maior, e, ademais, estarase cumplindo co que a lei estipula, co que a lei insta, que é o feito de que as veciñas e os veciños fagan, pois, ao final, o pago íntegro de todo ese servizo que os concellos prestan, que é algo que nós estamos evitando en aras, sobre todo, a protexer na medida do posible a capacidade económica das veciñas e os veciños, e tamén un pouco marcados nesa filosofía que sempre digo, que nós temos que detraer os recursos e o retorno fiscal principalmente da actividade enerxética, da actividade empresarial e da actividade medioambiental de grandes empresas que cursan o seu traballo en Cerceda, que de modo paralelo tamén, obviamente, obteñen grandes beneficios. Continuamos co informativo con esas xornadas de micoloxía. O Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no mes de outubro. En concreto, vai a ser xa este sábado, día 25 de outubro, xornadas micolóxicas. Comenzarán ás 10 da mañán, todos aqueles anotados e inscritos, xa está completa a inscripción, incluso quedou unha listexa de espera suficiente como para facer outra máis. O Concello baralla esa posibilidade. Informaremosles desde aquí. Pois ben, todos os que están anotados comenzarán ás 10 da mañán coa presentación, para logo sobre as 11 da mañán e ata 1:30 saír ao monte a recoller e clasificar os cogumelos. En este caso será este sábado, xornada de micoloxía no Viveiro de Empresas de Cerceda. Máis temas, estamos tamén nos últimos días para solicitar as axudas á natalidade deste ano. O Concello de Cerceda volveu a convocar este ano unhas axudas para fomentar a natalidade e o asentamento poboacional. Ten como obxectivo establecer as bases para que se den unhas axudas económicas ás familias do Concello de Cerceda con o obxectivo de impulsar estrategias para fixar e fomentar o aumento da poboación. En este caso se tratan de novo unhas axudas directas de 300 euros por o ano por fillo nacido, por acollemento ou tamén por adopción, esas 3 modalidades ao longo de todo este ano. En concreto, dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Teñen de prazo para solicitalo ata o 30 de novembro deste ano. É unha paga de 300 euros. Poden solicitala a través da sede electrónica do Concello na web municipal www.cerceda.org ou poden solicitala se o desexan presencialmente na planta baixa no rexistro da Casa Consistorial. Esta subvención, esta axuda que dá o Concello de Cerceda é compatible con calquera outra axuda que estableza calquera outra administración pública. E recordamosles que o 8 de novembro, o 8 do mes que ven, se celebra a festa do San Martiño en Cerceda, que terá lugar no campo da feira de Cerceda. Retómase de novo un ano máis, son varios xa continuos que organiza a Comisión de Festas de Cerceda, a festa do San Martiño, que comenzará a unha con unha misa na honra ao San Martiño, pero logo ás 2 xa verá sesión vermú con disco móvil impacto, e a partir das 3 da tarde un gran xantar popular que é a base de empanada, de callos, de churrasco, de postres e bebidas con café, con gotas, todo a fartar. Isto será ás 3 da tarde, todo baixo carpa, para poder disfrutar
de todos estes actos, música, xantar, baile, diversión. O precio, están a tempo aínda de anotarse a este xantar, o precio de 30 euros para os adultos, e para xóvenes de 5 a 10 anos, 15 euros, e os máis pequeniños sería gratis, pero deben de anotarse igualmente. Poden sacar os tickets en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou con calquera dos membros da Comisión de Festas. Pola tarde hai sorpresas e a partir das 9 verbena con disco móvil Impacto. Insistimos que hai unha gran carpa para disfrutar de todo elo. E tamén recordamos que o Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores na rúa polo seu tamaño ou polas súas características. Esta recollida faise os últimos venres de cada mes, corresponde ao venres da semana que ven, o venres 31. Deben depositarse o día anterior da recollida, nunca varios días antes, ten que estar antes das 7 da mañán. Está totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria. É imprescindible avisar ao 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Aí debe indicar o lugar e a cantidad de lixo que van a deixar preto do seu domicilio. E lembrarlle que en Cerceda dispoñemos de un punto limpo, onde poden depositar persoalmente todo ese lixo que non pode ir nos contenedores da rúa. Ese punto limpo está no Acevedo, no polígono industrial, na zona sur, e está aberto martes e xoves polas mañáns de 9 a 2 e os sábados tamén pola mañán de 9 a 2. Esta semana comenzaba a campaña Merca na Vila que promove a Diputación da Coruña e que xa poden descargar todos aqueles que queiran o código QR na páxina web da Diputación para obter ata 100 euros de desconto. A Diputación da Coruña vende poñer en marcha esta campaña Merca na Vila dirixida a fortalecer o pequeno comercio dos concellos de menos de 20.000 habitantes para dinamizar o tecido comercial nas localidades máis pequenas. Se mercan en comercios adheridos, poden conseguir descontos de ata un total de 100 euros, descontos individuais que van dende os 5 euros ata os 15 euros dependendo da compra que se faga. En Cerceda temos varios establecementos adheridos, así que xa poden descargar ese bono e utilizar eses cartos para promocionar o comercio local, pero tamén e principalmente para aforrar cartos. En canto aos partidos da fin de semana, pois para comenzar e repasar, comenzamos pola primeira categoría Galicia, onde o Queixas agora xoga fora da casa e ademais vai a xogar sábado. O partido é Boimorto Queixas, o encontro é o sábado ás 4:30 no campo do Carballal. Boimorto Queixas, sábado ás 4:30 no campo do Carballal. En canto á terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, líder na categoría, recibe na casa o Bisantoña. Atlético Cercedense Bisantoña, o partido é o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Pola súa parte, o San Martiño xoga en Bizoño. Bizoño B, San Martiño, o partido é o domingo ás 7:15 da tarde en Bizoño, no Pinar. Mentras que o Rodís xoga en Carballo, Bergantiños B, Rodís, o sábado ás 8 da tarde no campo das Seiroas. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense descansa, non hai liga nesta xornada, e os xuvenís, no fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan na casa este sábado. Atlético Cercedense Xuvenil Paiosaco, o sábado ás 4 da tarde no Roxo. Os cadetes tamén xogan na casa, Atlético Cercedense Cadete, Oza Cesuras. O partido tamén, é o sábado ás 6 da tarde no Roxo. Os infantís xogan tamén na casa, Atlético Cercedense Infantil Curtis B, o sábado ás 12 do mediodía no Roxo, e os alevíns, o Alevín A, xoga fora da casa, Portazgo, Atlético Cercedense Alevín A. O partido é o sábado ás 11:30 en Tarrío. O Atlético Cercedense Alevín B descansa e os Benxamíns, o equipo A xoga en 11 Caballeros. 11 Caballeros Atlético Cercedense Benxamín A, o sábado ás 12 do mediodía no campo da Barcala, mentras que o B xoga en Bisantoña. Bisantoña Atlético Cercedense Benxamín B. O venres xa, mañán, ás 7 da tarde no campo das Brañas en Bisantoña. Os prebenxamín xogan fora da casa, 11 Caballeros Prebenxamín Atlético Cercedense, sábado,
ás 12:20 no campo da Barcala. E por último, no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o San Martiño, líder, xoga fora da casa. Sporting Map San Martiño, sábado ás 6:30 no campo da Torre número 3. E o Cerceda xoga na casa. Cerceda de veteranos a Capela, o domingo ás 11 da mañán no campo do Orellán do Mesón do Vento. E na segunda B de veteranos hai un Rodís Mercurio o domingo ás 11 da mañán no campo do Roxo. E xa en canto tempo, as previsións para a xornada de mañán venres é de novo unha situación semellante a de hoxe, con alternancia de nubes e claros. Pode haber algunha precipitación feble no oeste da Coruña, canto máis preto da costa, e as temperaturas manterán os mesmos valores. Baixarán lixeiramente, as mínimas e as máximas pois tamén descenderán, pero lixeiramente. Mañán a situación é intermedia, entre altas e baixas presións. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo, nada máis. Gracias pola súa compañía, saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.